Saudos, como están? De seguro que aínda teñen na retina a imaxe que presentaba Santiago alá por maio de 2010, despois de 13 días de folga do Servizo de Recollida do Lixo. Pois ben, esas imaxes poderían repetirse en plenas festas do Apóstolo. O sindicato Comisións Obreiras anunciou hoxe a convocatoria de folga en Urbaser a partir do día 21 de xullo. En 2010 foi durante as festas da Ascensión e desta vez Comisións Obreiras elixiu o Apóstolo para a convocatoria de folga en Urbaser. O sindicato emitiu un comunicado no que acusa a empresa de querer recortar dereitos laborais e sociais. O pasado 31 de decembro finalizou a vixencia do convenio colectivo de Urbaser en Santiago. Dende entón, celebráronse máis de 10 reunións entre a empresa e os sindicatos, pero non se acadou un acordo para a sinatura do novo convenio. Mañá mesmo os traballadores comezarán a mobilizarse ás 12 do mediodía, teñen previsto concentrarse na dársena de Xoán 23 para despois manifestárense diante do Pazo de Raxoi. Desta convocatoria de folga falou hoxe a concelleira de Desenvolvemento Urbano, María Pardo, confía en que os traballadores de Urbaser recapaciten. Que no hay ni nos afectan puestos de trabajo, nos afectan salarios, estamos hablando de derechos sociales del año 2019, a partir del año 2019. Recordemos que Urbaser, esta empresa, va a dejar de, se va a renovar el servicio de basuras el año que viene, con lo cual son derechos que hipotéticamente a lo mejor les afectan o no, porque Urbaser a lo mejor no es la empresa que los presta, es otra, y los convenios se pueden negociar en cualquier momento. Entonces creemos que yo le pido que recapaciten pues el paso que puedan dar. María Pardo falaba desa convocatoria de folga durante unha rolda de prensa na que presentou a nova ferramenta que xa está operativa dende hoxe na páxina web do Concello. Trátase dun portal que nos permitirá acceder a calquera información urbanística de Santiago tan só cun clic. O servizo é o froito dun convenio asinado en 2012 entre o Concello e os Ministerios de Industria e Fomento. Algo tan sinxelo como coñecer se unha finca é ou non edificable requería ata o de agora un desprazamento ao rexistro, unha espera de días e o pago dunha taxa. Dende hoxe, esa información está ao alcance de calquera a través da páxina web do Concello, grazas ao portal Urbanismo en Rede. Nel están albergados centos de documentos urbanísticos e toda a información sobre calquera finca de Santiago. A golpe de clic podemos consultar que plan especial rexe sobre unha parcela, que tipo de protección ten un edificio concreto ou cal é a extensión dunha zona determinada da cidade. O programa é o resultado dun convenio asinado no 2012 entre o Concello, o Ministerio de Fomento e o Ministerio de Industria, a través do programa Rede.es. Mejorar la transparencia de una información muy sensible, como la información urbanística, para ponerla al alcance de todos los ciudadanos. Mejorar también la eficiencia de los servicios públicos, poner herramientas tecnológicas a disposición de los técnicos municipales, de los empleados públicos, para facilitar su trabajo y mejorar su productividad. Os documentos incluídos no Urbanismo en Rede teñen carácter meramente informativo, pero o Concello está traballando para que teñan tamén validez legal diante de calquera administración. Ademais, todos os plans urbanísticos que se elaboran a partir de agora terán a súa versión digital para seren incorporados de xeito automático á web. O proxecto tivo un custo de preto de 30.000 euros, dos que o Concello aportou pouco máis de 8.000 e o Ministerio de Industria o resto. O próximo xoves haberá unha presentación pública da nova ferramenta no Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. E falando aínda de urbanismo, hoxe preguntámoslle á concelleira do PSOE, Mercedes Rosón, polos plans do Goberno para a Praza de Galicia. Como lles contamos onte, o Executivo vai instalar ali, tamén na Praza de Vigo, 2 áreas de xogos infantís e un parque biosaudable. Rosón, que fora concelleira de urbanismo co bipartito, recoñece que non acaba de velo. A verdade é que a Praza de Galicia, tal e como está neste momento diseñada, toda a zona peonil, pois resulta complicado imaginar ali nunha zona tan hostil, de tanto tráfico, de que no medio haxa un parque infantil, pero bueno, esperaremos a ver o proxecto, pero realmente resulta complicado imaginarlo, non? Por certo, que Mercedes Rosón presentou hoxe unha moción para reclamarlle ao goberno local que recupere o premio literario Ánxel Casal, que foi creado no ano 1996 e que non se volveu convocar dende a chegada do PP ao Executivo. Para a concelleira socialista, a suspensión deste certame é unha mostra máis da involución que sofre Santiago en materia cultural e lingüística. O PSOE quere que o Goberno volva a convocar o Premio Literario Ánxel Casal, que durante 16 anos, dende 1996, o Concello organizou en colaboración cun centro educativo compostelán.
O certame desapareceu ca chegada do PP ao Executivo, no que para os socialistas é un exemplo máis dos pasos atrás que se veñen dando no Concello de Santiago en materia de lingua e cultura. En Santiago deuse a maior involución na promoción e consolidación da lingua. Iso hai que ver, escoitar aos diferentes membros do Goberno Popular de Compostela cando se expresan e se comunican cotidianamente, non? Os gobernos de Conderroa e Currás teñen feito a contrarreforma da galeguización do noso Concello. Poderíamos falar realmente dunha verdadeira contragaleguización. Mercedes Rosón fala de fustigamento da produción cultural en Compostela. En ese sentido, acusa o Goberno de atentar primeiro contra as salas, despois contra os grupos e agora contra os premios culturais. Para a concelleira socialista non vale a desculpa da crise, porque o premio Ángel Casal contaba cunha dotación económica de pouco máis de 5.000 euros. A edil fala ademais de paralización absoluta do Servizo de Normalización Lingüística do Concello e de ninguneo da lingua oficial de Galicia por parte dos membros do Goberno. Pois por estas declaracións de Mercedes Rosón foi preguntada a voceira do Goberno, que non quixo entrar en moitos detalles ata coñecer máis polo miúdo as palabras da edil socialista. María Pardo si entrou no tema do uso do galego e foi para sinalar que cada quen ten que falar no idioma no que estea máis cómodo. No, porque yo creo que es una cuestión de la lengua en la cual está más cómodo cada uno. Yo puedo ponerme a decirlas, hablar en gallego, pero al no estar yo cómoda tampoco me voy a expresar bien. Entonces, cada cual en el ejercicio de su libertad habla la lengua en la cual esté más cómodo. Hay gente que está cómoda en ambas, hay gente que está cómoda en el gallego y hay otra que está cómoda en el castellano. Estamos en una comunidad autónoma, vuelvo a repetir, bilingüe, que hace uso de la libertad de elección de ambas lenguas. No creo que haya mayor problema, nunca ha habido confrontación en los gallegos en cuanto al uso de las lenguas y creo que buscarlo artificialmente, pues cada cual sabrá las cajas de Pandora que abra. E María Pardo tamén deu conta hoxe dos acordos da Xunta de Goberno celebrada esta mañá. Un dos máis importantes ten que ver co Castelo da Rocha. O Executivo aprobou o proxecto de excavación arqueolóxica e, segundo dixo a concelleira, o próximo martes vaise asinar a acta de replanteo. O proxecto de recuperación do Castelo da Rocha está orzamentado nun 1.000.000 de euros que serán aportados polo Goberno Central. Noutra orde de cousas, a Xunta de Goberno acordou rexeitar unha solicitude de substitución de 5 autobuses urbanos de máis de 13 anos. Segundo explicou María Pardo, un informe da Xerencia de Tusa sinala que non está acreditado que 6 vehículos sufran frecuentes averías. E substituílos, suporía un importante custo porque os autobuses actuais xa están completamente pagados. O Goberno tamén lle deu o visto bo a unha solicitude de hostelería Compostela para ampliar nunha hora o horario dos establecementos durante as festas do Apóstolo e de San Roque. Por último, acordouse modificar as condicións da praza de director da Banda Municipal de Música. A toda agora, ese contrato tiña unha duración de 4 anos prorrogables por outros 2. Agora o contrato será de 2 anos prorrogables. O cambio supón que a partir do 30 de setembro, Carlos Seráns deixará de ocupar o posto de director da Banda de Música. Imos agora de visita ao rural, porque hoxe o presidente da Deputación da Coruña, Diego Calvo, e o alcalde, Ángel Currás, achegáronse ás parroquias de Barciel e Lavacolla para comprobar in situ o desenvolvemento das obras de acondicionamento dunhas pistas, traballos incluídos no Plan de Obras e Servizos da Deputación de 2012. A institución provincial achegou ao Concello de Santiago máis de 2 millóns de euros entre os POS e o DTC. Como o tempo non axudou moito este inverno, aínda quedan obras por rematar correspondentes ao Plan de Obras e Servizos 2012 da Deputación da Coruña. Foron precisamente as dúas actuacións que están pendentes de rematar as que hoxe visitaron o presidente do organismo provincial Diego Calvo e o alcalde Ángel Currás. Estas obras de pavimentación de viales se han conseguido a través del POS, del Plan de Obras y Servicios de la Diputación de 2012, que no pudimos abordar con anterioridad precisamente por la climatología. Cada vez que planteábamos el inicio del asfaltado de estos viales, pues se nos venía abajo precisamente por la lluvia. Podemos decir que en este momento hay 8 de los viales que ya están terminados, hay 2 pendientes, en este caso es aquí en Barciela, que une Barciela y Polbeira, ¿no? Pero también veremos uno ahora en Lavacolla. E que, como quixo lembrar o alcalde compostelán, o rural é unha prioridade para o goberno local. Forman parte, como digo, del Plan de Obras y Servicios y desde luego quiero agradecer el esfuerzo en ese sentido que ha hecho la Diputación, entendiendo
una prioridad que nosotros marcamos en nuestro programa, que es que el rural también tenga inversiones del Ayuntamiento de Santiago y que pueda tener, lógicamente, sus viales, su saneamiento y su servicio de suministro de agua en condiciones en los próximos años. Niso tamén incidía o presidente da Deputación. Diego Calvo quixo lembrar o gran esforzo económico realizado pola institución provincial co Concello de Santiago en xeral e co rural compostelán en particular. Obras que son importantes para todas as parroquias de Santiago, non? A Deputación está a facer un esforzo, porque así o pediu o Concello, a través do POS, como decía o alcalde do ano pasado, que foron 600.000 euros, o deste ano que son outros 600.000 euros, e o DTC do ano pasado que foi preto de 1 millón de euros, non? Por lo tanto son 2.200.000 euros, que moitas veces non se fan grandes inauguracións nin grandes actos, porque é verdade, pero sí son obras moi importantes. As obras que foron visitar Curras e Calvo son a pavimentación da estrada entre os núcleos de Abarciela e Polbeira cun orzamento de case 72.000 euros e o ranxo da vía M27 na Sabugueira, na Lavacolla. Nesta ocasión, o investimento realizado foi de 65.000 euros. Estamos a facer, e hoxe estamos a comprobalo, en dúas delas, en dúas actuacións que melloran, lóxicamente, a calidade de vida dos veciños que utilizan estas vías de comunicación, que son importantes para eles, porque pasan todos os días por elas, que permiten unha mellor comunicación e, sobre todo, nun menor tempo e con máis seguridade, non? Por lo tanto, hoxe, con estas dúas actuacións que suman preto de 120.000 euros, que supón a mellora destas dúas estradas, pois estamos dando moito servicio a aqueles veciños de Santiago que viven no rural. Estas obras foron as últimas dun POS que permitiu mellorar outras vías do rural nos núcleos de Garabal, Barral e Pereiras, no eixo de Arriba Pereiras, en Vilar de Outeiro, en Aríns e en Frades. En canto aos traballos incluídos no DTC, afectaránlle a estrada da Sionlla de Arriba e ao cruce da Nacional 550, a Enfesta, o Vieiro de Marzoa de Arriba a Quintáns, o vial entre Reborido e Roxos e a estrada de San Marcos. A Deputación da Coruña xa recibiu os datos das actuacións previstas para o POS 2013, que conta cun orzamento de 600.000 euros. O marxe das infraestructuras, a institución provincial colabora co Concello noutros eidos, como no financiamento do Plan de Competitividade Turística 2013. En materia cultural, a Deputación achega 240.000 euros para o programa de actividades do Auditorio de Galicia. Imos agora ata a Universidade, que segue a ampliar os seus procedementos dixitais e hoxe presentou a súa sede electrónica. Este será un punto de encontro no que se dará acceso a todos os trámites que se poidan realizar por internet, pero o proceso de modernización da USC non remata aquí. Segundo o reitor, en 2015 xa poderán facer todas as xestións ca universidade cun só clic. A Universidade de Santiago dá un paso máis na súa modernización que aposta en funcionamento da súa sede electrónica, unha oficina virtual na que se dará acceso único a todos os procesos ou trámites que a día de hoxe xa se poden facer por internet. Facilita a identificación e coñecemento de todos os servizos que xa se veñen dando nun punto único de acceso, aínda que se pode seguir accedendo polas canles que xa existían. Agora temos un lugar onde todos sabemos a lista completa de todos os servizos que podemos ofrecer xa hoxe en formato electrónico aos nosos usuarios. Outro aspecto relevante é que a Universidade ten un plan concreto, cun calendario, coa participación de todas as unidades de xestión e todas as áreas de responsabilidade técnica e administrativa da Universidade para nos próximos 2 anos completar este catálogo de servizos que ofrecemos aos cidadáns. Esta sede electrónica súmase a outras iniciativas que xa funcionan na USC, como a matrícula digital ou as notas por SMS. Pero esta nova ferramenta inclúe procedementos máis a nivel interno, como a solicitude de certificacións. De cara a setembro, a Universidade quere ampliar os seus servizos online con novos trámites. E a esta hora, no Hostal dos Reis Católicos, celébrase un concerto de homenaxe a Antón García Abril co gallo do seu 80 aniversario. O recital forma parte dun programa conmemorativo que organiza o Instituto Cervantes e que vai chegar a cidades tan distintas como Tokio ou Nova York. O compositor estivo esta mañá no Pazo de Raxoi. Ali agradeceu estas mostras de cariño de Santiago, se bendixo que el que lle ten que estar agradecido á cidade. Se ha hablado de lo que Galicia o Santiago me debe a mí. ¿Qué va? Yo soy el que debo a Galicia. Yo soy el que debo a Galicia y muchísimo.
porque ha sido inspiradora de una parte muy importante de mi obra, pero de una manera natural, que el homenaje que me hace a mí Galicia a través de todas las instituciones que habéis participado es el homenaje que yo quiero hacer a Galicia. Lo convierto en el homenaje mío hacia Galicia. Un ano máis, xa van 12, a música e a reivindicación da soberanía danse a man no festival, o certame, que terá lugar os días 24 e 25 de xullo, coincidindo a celebración do Día da Patria Galega, terá no seu escenario artistas como SES, Nao, Festicultores e a Kenya. A cita, como sempre, no Campo Sur. O festival chega este ano á súa 12ª edición co mesmo espírito co que comezou, unir a música do país co activismo político e social nas datas nas que se celebra o Día da Patria Galega. As asociacións Galiza Nova e Fundación Galiza Sempre están detrás da organización do certame, no que este ano tocarán o día 24, SES, Nao, Festicultores e a Kenya. Xa o 25, os encargados de poñer a música serán a Belasainas, os da Ría, García MC, Gran Poder e Tempo 4 Sexteto. O obxectivo é recuperar a música tradicional, pero tamén darlles cabida aos grupos novos do país. Xuntáronse grupos de referencialidade, tanto galega como internacional. Moitos deles, cando tocaron no festival, aínda non eran tan coñecidos como o son hoxe, o cal tamén converte este festival que temos o placer de presentar tamén como un lanzamento de novos talentos do país. Grupos que tocaron nestes 12 anos poder salientar a Ultracans, a Susana Seivane, a Dios que te criu, a Ana Matumbá ou a Nao, e tamén artistas internacionais como Pablo Milanés ou La Fase. Ademais de música, no festival estarán presentes ata 20 asociacións culturais e sociais que presentarán alí os seus proxectos. Unha das novidades deste ano será a presenza do deporte cunha exhibición de loita medieval galega ou ca Liga Nacional de Billarda. Ademais, e como é habitual, no Campus Sur haberá tendas de artesanía, librarías e zona de xantar. Máis propostas pro seu tempo de ocio na nosa axenda cultural. Imos ver que nos depara o tempo pros vindeiros días, contánnolo dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos con intervalos de nubes baixas e bancos de néboa no litoral. As temperaturas non terán grandes cambios e os ventos soprando nordés no terzo norte e estarán en calma no resto. Para o sábado agárdanse ceos con intervalos de nubes baixas pola mañá que tenderán a desaparecer co avance da xornada. Os ventos soprando nordés no terzo norte e frouxos de dirección variable no resto. As temperaturas terán lixeiros descensos. No domingo os ceos estarán despexados e as temperaturas non terán cambios significativos. Os ventos serán do nordés no terzo norte e frouxos de dirección variable no resto. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados, con amagos tormentosos pola tarde. Os ventos serán frouxos do leste pola mañá e de dirección variable pola tarde. As temperaturas subirán lixeiramente con máximas de 32 graus. Os ceos presentarán intervalos anubrados no sábado e os ventos soprarán frouxos do nordés pola mañá e do norte pola tarde. As temperaturas baixarán lixeiramente.
A máxima quedará en 30 graus e a mínima será de 16. No domingo os ceos presentarán intervalos anubrados pola mañá e estarán despexados pola tarde. As temperaturas baixarán novamente, quedando unha máxima de 29 graus e unha mínima de 16. Os ventos serán frouxos do nordés pola mañá e de dirección variable pola tarde. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas. Quedan agora con esa sección na que lles damos conta das ofertas de emprego en Compostela. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.